O Agustín Mourís volverá a ser o centro do fútbol sala a nivel nacional e internacional, coa disputa da novena edición do Trofeo Portus Apostoli. A cita, presentada esta mañá no Concello, terá lugar os días 21 e 22 de agosto. Será en formato de semifinal e final. O cadro local, o Noia Portus Apostoli, medirase á selección de Indonesia, e o Palma Futsal xogará contra o Parrulo de Ferrol. Creo que va a estar a la altura de todo lo que los aficionados demandan y esperemos que sea una gran fiesta del fútbol sala e invitar desde aquí a todo el mundo para que se acerque a Noia. Indicar que la primera semifinal va a ser Noia-Indonesia, Noia Portus Apóstoli, selección de Indonesia, y la segunda semifinal va a ser o Parrulo Palma Futsal. Después, el día siguiente, el sábado, pues se jugará el tercer y cuarto puesto y se decidirá el ganador del torneo y espero que sirva a cada uno de los equipos para completar de la mejor manera posible su preparación para que intenten buscar los mejores de los objetivos en los retos que le vienen con los inicios de las competiciones y con los inicios de los torneos internacionales. O trofeo, unha cita que foi gañando protagonismo co paso dos anos, conta co apoio do Concello e tamén da Federación Galega de Fútbol. Para Noia é un orgullo que a élite nacional do fútbol sala estea unha vez máis presente. Isto de agradecer a todos os participantes, moi especialmente o noso agradecemento, o noso recoñecemento ao equipo Noia Fútbol Sala por traernos outra vez un evento deste tipo a Noia, un verán máis, e situarnos, como ben indico, pois no máis alto deste deporte. Ten a colaboración do Concello dentro das nosas posibilidades, que como todos sabemos son limitadas como sempre, pero o noso apoio absoluto ao evento e o equipo como vemos demostrando nas colaboracións que temos con eles. A los aficionados, pues también, igual que el alcalde hacía, pedirles que se den cita en este torneo tan prestigioso y con clubes que de alguna forma, clubes y selección que de alguna forma pues van a elevar, va a ser la antesala del inicio de liga, es muy importante para el fútbol sala gallego.